Por terceiro ano consecutivo, os concellos de Boiro, Rianxo e A Pobra volven colaborar na posta en marcha do Plan Integrado de Emprego para o curso 2025-2026. Trátase dun programa formativo e de capacitación laboral no que se impartirán contidos especializados en distintas áreas, tendo en conta a demanda das empresas da zona e o perfil dos alumnos. Vamos a formar a 100 persoas, homes e mulleres de toda a comarca e bueno, eu creo que é importante desde o punto de vista empresarial que estemos apoiando con estas iniciativas ás empresas. Vai ser formación dos sectores productivos que temos na comarca e a demanda que nos están transmitindo as empresas da comarca e que estamos facendo unha formación á carta para as empresas para tan pronto poden incorporalos, pois xa estean mediamente formados, non? Esta semana comezou o proceso de captación do alumnado coas inscricións e entrevistas. Ademais do Centro de Formación de Espiñeira, sede do programa, os técnicos desplazaránse ata os concellos da Pobra e Rianxo. Empezamos xa neste proceso de captación de persoas interesadas. Eu animo a todas as persoas que estén desempregadas a que se interesen por este programa que seguro que lles resulta moi interesante e ademais haberá tamén nos próximos días os técnicos do programa desplazaránse aos concellos tanto da Pobra como de Rianxo para tamén facer estes procedimentos de selección. Destaca este ano ademais a aposta pola renovación de contidos con nova oferta formativa como os cursos de firma digital, creación de páxinas web ou manexo de drons. Hai cursos novos, cursos que entran dentro dos clásicos, como poden ser o de cociña ou de pastelería, pero hai cursos tamén que están en este momento necesitados. A nosa comarca necesita xente formada en novas tecnoloxías, en confección de páxinas web, en inteligencia artificial, e todo este tipo de cursos tamén están no novo programa. O programa conta co financiamento da Consellería de Emprego que achegou unha axuda de 220.000 euros para o desenvolvemento deste curso, cunha duración de 12 meses. Nas pasadas edicións, a taxa de inserción superou o 60%.